decir que algún problema desde que se firmou o acordo, para chegar ao acordo, pues xa sabes do camino tortuoso que seguimos. Desde que se firmou o acordo 21 de xuño e se empezou a tramitación, que é obligatoria a nivel interno, ¿no?, de que informe la asesoría xurídica, de que informe intervención, de que informe todo. Hai moita xente que cobra por facer informes. Entón todos teñen que informar, ¿no? Todos teñen que ter traballo. O problema é que eso retrasa todo e cando te colle un verán polo medio, pois ainda retrasa máis. Esa é unha parte do problema que tuvemos para ainda estar sin que se acabe de resolver de toda esta cuestión. Ao marxen diso, hubo en algún desos informes algunha pega. Entón, houbo sectores da administración externos ao propio Sergas neste caso, pois que plantearon pegas. Non sabemos moi ben por qué, non? Ou por celos, porque en función pública non había carreira, ou porque eran demasiados cartos, ou polo que sexa. Plantearon pegas en esos informes. Cando nalgún deses informes que é obligatorio plantean pegas, pois todo se retrasa. Tens que contrainformar e tens que esperar o seu informe favorable e, en fin, todas estas cosas. A día de hoxe como estamos? Pois a día de hoxe que por primeira vez esta semana tuvemos a reunión co Sergas para falar da convocatoria xa, para ir os plazos para poder solicitar o grau de carreira. E o que vos podo dicir agora é que nas condicións nas que o Sergas quería convocar había certos problemas, os estuvemos discutindo, xa temos o texto definitivo que saldría en DOGA, xa están corregidos todos os problemas, iso é unha boa noticia. E o cálculo é que o luns, pode ser luns, martes, pero a día de hoxe o cálculo máis realista, según o mundo DOGA, é que o propio luns se publique xa a convocatoria. Pode salir a plazo o martes, e en todo caso se publica o luns e se abre o martes, ou se publica o martes e se abre o mércoles, en todo caso o plazo vai ser ata o día 30 de novembro, o plazo de presentación de solicitudes de carreira. Como vai a ser o procedimento? Pois o procedimento consiste en que, se coñecedes como funcionou en parte, por lo menos, a de enfermería esta última vez, é unha cousa similar. Vai haber cada persona que teña como mínimo 5 anos de servizos prestados esa fixa vai a poder solicitar o grado de carreira, vai a ter que cubrir unha folla que se chama de autoavaliación, que consiste en que cada un de nós digamos se somos bos ou fomos competentes e nos portamos ben no desempeño do traballo. Hai tres calificacións, digamos, baixo, normal ou alto. Tanto a calificación de normal como a de alto é suficiente como para pasar a avaliación e reconocer o grado de carreira. A cualificación de baixo non impide o acceso á carreira, pero sí necesitaría, para superar a avaliación, algún mérito complementario que podría ser, por exemplo, 10 horas de formación, diploma de curso de formación, que con 10 horas chegaría. Esa autoavaliación, entón, é unha folla que cada unha das persoas que soliciten, pois, terá que cubrir e autocalificarse, que eu son cojonudo. E logo, esa calificación que un se pon é contrastada polo seu mando. Dice: "Estou de acordo" ou "Non estou de acordo. Penso que é mellor do que di" ou "Penso que é peor do que di". Si non hai discrepancias entre a persoa e o seu mando, pois a resolución de carreira vai para adiante. Se hai discrepancias, entón ten que resolvelas un comité de avaliación. En ese comité de avaliación, que ten que existir en cada hospital e en cada xerencia de primaria, está formado por catro personas que designa a administración, por catro personas que designan os sindicatos, e dentro das persoas que designa a administración necesariamente teñen que haber personas do colectivo avaliado. Entón ese comité de avaliación é o que resolverá as discrepancias que puderan hipotéticamente existir na avaliación entre cada persona e o seu mando. Este sistema funcionou igual, xa digo, en o caso de enfermería, de alguma maneira, pois, nos exiximos que o trato fora moi parecido na avaliación. E vos Podo decir que con este sistema de avaliación pasou a día de hoxe, ainda hai algunha resolución pendente a resolver, o 92% das solicitudes pasadas. É dicir, que non ya hai que ter medo, que algunha xente dice: "Que a mí como me va a decir non sei que". Non lle hai que ter medo a iso, pero é evidente que a autoafirmación, pois, tampouco é suficiente, algún mecanismo ten que haber, e máis no futuro eu penso que debería ser máis serio, digamos, non?, o sistema de avaliación, por decirlo de alguna forma.